Este debate é o punto final dun goberno fallido. É o epílogo dun Partido Popular que representa o pasado fronte ao Bloque Nacionalista Galego que representa o futuro. Que eu, que levo ano e medio como presidente, estou ao final dun ciclo, que estou esgotado, e vostede que leva 20 anos na mesma silla opositora, que está ao principio dunha prometedora carreira política, eso é contabilidade creativa de plazos e de vidas políticas, señora Pontón. Antes de vir aquí, nos preguntábamos que tocaría hoxe. Si tocaría bono regalo, si tocaría rebaixa de impostos, si tocaría o perrito piloto. Perrito piloto do San Froilán. Eso que lle parece a vostedes que tantos dependentes e tantas familias vayan poder ter esa axuda fundamental.